agradecervos a vosa visita e desexa presentarvos os seus respectos. Así mesmo, queremos pagar tantos favores que nos concedeu el rei. Diego de Santalla dará lectura a un manifesto en nome do... Señor Corsidor, en nome del rei e por designación da súa majestade, gobernades esta fermosa vila de Betanzos. Solicito de vos aquiescencia e conformidade para recibir ao lado do consistorio dos meus vasalos, aforados e arrendatarios os tributos que o nome de... que no nome de feudo corresponde. Solicitan de vos aquiescencia para presentar as súas queixas e suplicarvos que escoitedes as súas peticións. Eu, Xan de Herrera, denuncio os viláns de Betanzos por intentar dominar no concello. Meu señor. Pregamos encarecidamente que fagades chegar ao noso señor el rei Enrique as peticións que vos imos presentar en nome dos veciños máis humildes da cidade e a súa bisbarra. Así mesmo, a previosamento libre de 100 mollos de sal. Alagados, e sabemos que as nosas peticións serán oídas por o noso señor. Estes productos que vos ofrecemos son froitos do noso traballo diario e do esforzo común. A vosa ofrenda. Cómpreme, por ser de meu agrado, que pidades e solicitudes estimo que son desmerecentes e acreedores de que vos sexan concedidas. Pode comezar a danza. Thank you.
na Castela e León, xiando a marcha da loita, tras dicir eu, non quito ni pongo rei, pero ayudo a mi señor, id en paz en a gloria de Deus. Manduquemos e libemos, tras en in moriemos. Como dixo San Pablo na epístola aos Corintios, que traducido a lingua romance quere dicir, comamos e bebamos, xa que mañá podemos morrer. Amigos e amigas, este ano é especial para Betadores, as tradicións e as creencias. Fío na vosa capacidade para avanzar xuntos cara a ese gran reto. Non quero rematar sin evocar aquilo se xamos quen de sementar netos. Viva a Feira Franca!